meco de pura cepa. Nací na Plaza de Arriba, que é o sitio máis meco que hai no Grove. Fillo de Pepe de Maruja, tiveron un bar en Pontevedra, despois desplazáronse para aquí, para Cambados, coa Cultural, despois foron para o Grove e montaron o Grove, xa o definitivo. Un o que botaban a mão, que traballaba e ao final era xa media profesión de hostelero e compartía cos estudios. E fume para Madrid, para unha empresa de importación e exportación de grifería de lujo e materiales de lujo. Aí empecé a diseñar os cuartos de baño. Ben de antes, porque eu, mira, cando na época que estaba no bar, collía e poñíame a dibuixar. Facía grupos musicales con bolígrafo, con bolígrafo. Eu xa notei que tiña cualidades para... É que era o que me gustaba, crear e dibuixar. Cheguei de Madrid a Vigo e escollín e fun ao Faro. A primeira caricatura que fixen eu no Faro de Vigo foi a de Pavic, que era o entrenador do Celta, que era yugoslavo. Foi o premio máis grande que puden ter. E me aparecía un tipo que era Luis Mariño. Entonces díxeme, interesaríache ir para a Voz de Galicia? Hai que facer unha caricatura de Camilo José Cela que vai a vir a Vigo. Saleu no periódico, recibo un sobre. Excelentísimo señor don Camilo José Cela ha visto la caricatura publicada por usted e quere conseguirla como sea. Regalei a caricatura. Chámame do correo. Pero yo hacía nacional, hacía de todo. Chamoume... Hubo aquí un periódico en Vigo que se chamaba Diario 16. O periódico morreu e saltei ao Faro. Empezo outra vez con caricaturas. Vamos a crear unha tira diaria con un personaje. Empezou a gustar e hasta hoy. Hai moito, sobre todo o que encerra o mundo do viño, das tabernas e todo eso, que é o fundamental. Teño que preguntar yo, pero creo que non. Son moi sencillo, moi... Gústame estar cos amigos, gústame que me vexa a xente, os veciños. Yo creo que nace. E despois vas bebendo de outras fuentes. Non vexo ben. Por unha, porque non hai apoio, outra non hai sitios onde poder publicar. Nós somos uns privilexiados. Os 4 ou 5 que estamos na prensa somos privilexiados. Floreano, o Grove, Sefa, Asteris, Alberto Avendaño. No, digo cho con sinceridade. Fixemos aí un tan, gracias a ti, o que conseguín de publicar no Washington Post, para min é super grande. Lápiz, alma, vivir, impulso para vivir e disfrutar. Impulso para vivir e disfrutar e ás veces padecer.